Ola, son Celia Pereira Porto, a presidenta da Fundación Vicente Risco, e agora imos presentar aquí no Liceo de Ourense a nova edición en galego que acaba de sacar o selo editorial da Fundación, Doutor Albeiros, do libro das horas. A parte de traducilo ao galego, lingua en que terían sido escritos, se non fora polos desgrazados acontecementos do 18 de xullo do 36, o alzamento contra a democracia, pois, xa digo, de forma natural terían sido escritos en galego, co cal nos parecía un acto de celebración e xustiza que así fose, pero ademais non é só unha mera traducción, que xa estaría ben, a cargo de Tomás González Aola, senón unha, como digo, nova edición a cargo de Xosé Fernández Fernández, un experto, coñecedor da obra e da biografía de Vicente Risco, nomeadamente da súa faceta pedagóxica, que se encargou de contextualizar estas obras neste momento e, ademais, datalas. Tamén vai acompañado dun linear de Maribel Outeiriño, porque no seu día foron publicados no xornal La Región, onde, ademais, a Vicente Risco, como ela coñece ben, lle gustaba acudir para facer o traballo na redacción e convivir con toda a xente e o hábitat que ali existía, tal e como era ele, unha persoa moi sociable, que lle gustaba moito sair á rúa, relacionarse coa xente, falar con gran sentido do humor e escoitar, e que foi posible grazas á colaboración da Secretaría Xeral da Lingua da Xunta de Galicia, e que por eso tamén hoxe nos acompañará o Secretario Xeral da Lingua, Valentín García Gómez, e ao piano José Luis Carnicero tamén, que lle dará ese toque musical que sen dúbida fará o acto máis redondo. Moi ben. Son Xosé Rodríguez, secretario da Fundación Vicente Risco, e xunto con Samuel Diz, guitarrista e investigador, pois coordino as xornadas que teremos o próximo sábado na sede da Fundación Vicente Risco, que serán de mañá e tarde e que se titulan A música ten ondas como o mar, a música Vicente Risco. A música ten ondas como o mar é unha das frases que utiliza Vicente Risco nun artigo onde fala da obra La Atlántida de Manuel de Falla, e pareceu-nos poético e bonito para, digamos, darlle esa amplitude, porque Risco era un melómano, era unha persona que amaba a música, que sabía moito de música e que tiña moita relación cos músicos e cas persoas que se dedicaban á música do seu tempo. Entón, o sábado, como digo, teremos esa xornada e o venres, a sexta-feira, teremos, en colaboración co Teatro Principal de Ourense, teremos a estrea da ópera A Loba Branca. Loba Branca é unha ópera de Brais González, que está inspirado nun conto tradicional galego que Risco recolleu e que será estrenada de forma absoluta na súa lingua original, que é o galego, posto que xa foi estrenada en Italia con moito éxito, pero en Galicia, aínda na Península Ibérica, aínda non fora estrenada, e nomeadamente en galego aínda non se representou. Por lo tanto, convidamos a todas as persoas que queiran a que, a través da billeteira do teatro, a través da billeteira da taquilla, pois compren esas entradas e nos acompañen na representación da Loba Branca. Para o do sábado, a entrada é libre, gratuita, só hai que inscribirse na página do Consello da Cultura Galega, que é quen organiza a xornada xunto coa Fundación Vicente Risco e coa colaboración do Concello de Allariz. Así que nada, estades todas convidadas, haberá ao final un concerto, como non podemos falar de música sin que haxa un concerto. Reestrearemos a mandolina Rex que tiñamos na Fundación, que estaba deteriorada e foi restaurada para esta ocasión, así que hai moitos alicientes, moitos motivos para acompañarnos o venres e o sábado nestas xornadas de A música ten ondas como o mar, a música Vicente Risco. Grazas e parabéns. Grazas. Carnicero, vas volver a ser o encargado do punto musical, non? Bueno, como editorial do Doutor Albeiros, chamoume no seu momento a Fundación para facer a banda sonora da película O caso que lle aconteceu ao Doutor Albeiros, o conto de Risco, pois vou tocar a parte da banda sonora, claro. Ao principio, ao final... Ao principio e no medio. O medio vai ser como ese cóctel que nos tomamos nas bodas, non? Que nos fai un pouco relaxar, para despois seguir comendo. Pois aí vamos tocar a última parte de Ondesadora, que é un tema de Chisco. Moi ben, fantástico. Moitas gracias, Carnicero.